Esta semana en Parroquias de Galicia visitaremos Calvos de Randín, un pobo rural situado en Ourense que esconde unha gran beleza. Ademais estaremos con do Miguel Blanco, párroco desta zona, e coñeceremos a gran cantidade de cousas que este xoven sacerdote fixo dende que chegou a Calvos pola parroquia. Ademais estaremos con varios fegreses e visitaremos as capelas e as ermitas deste pobo. O Grove será a nosa seguinte parada de hoxe. Don Antonio Varela e don Juan Ventura, párrocos do Grove San Vicente do Mar, nos levarán a coñecer os encantos desta vila mariñeira e a beleza dun pobo con masia. Visitaremos unha capela feita con vieiras que seguro que todos vostedes coñecen. Estaremos na sede que Cáritas ten no Grove e coñeceremos, entre outras moitas cousas, como traballan as catequistas da Igrexa Parroquial de San Vicente e, ademais, unha verdadeira historia de amor. Galicia, situada no extremo noroccidental da península, dona da meta do Camiño de Santiago, posúe, ademais de portos importantísimos e belos monumentos, unha beleza natural inigualable, concretamente ao sur da provincia de Ourense, limitando con Portugal, nas estribacións das serras de Larouco, da Pena e Surés, atópase Calvos de Randín, unhas terras montañosas que pechan polo suroeste a comarca e a depresión da Limia, formando os seus límites meridionais coa fronteira con Portugal. O Parque Natural Baixa Limia Serra do Surés preséntase como un gran tapiz de cores, onde fervenzas, ríos, saltos de auga, frondosos bosques e montañas configuran paisaxes de gran beleza e serven ademais de fogar para numerosas especies vegetais e animais. Tampouco podemos perder unha visita a moitas das vilas inseridas perfectamente na paisaxe, cusa arquitectura, tradicións e gastronomía supoñen unha viaxe no tempo. Como puntos de interese, destacan o Cebreiro e a Guioncha en Feáns, tamén o Val das Salas, cuxos ríos se remansan un encoro. Dous espazos naturais dignos de contemplar son a fervenza do río Firveda e a Serra da Pena, que conta con magníficas vistas. As rutas fluviais nesta zona garantizan un gran impacto na sensibilidade de quen se introduce nelas a través da mirada. A primeira das nosas paradas de hoxe lévanos ata a Igrexa de San Xoán de Randín, situada no Val dos Salas. Alí Miguel Blanco, párroco xoven e dicharachero onde o Sasa, leva exerciendo como sacerdote 9 anos. Ola, moi bons días. Estamos aquí en San Xoán de Randín, a parroquia, unha das parroquias no Val dos Salas. Estamos aquí no sur de Galicia, limitando con Portugal. Toda esta serra que temos a nosa costa é a Serra da Pena. Son povos que había antes unha poboación numerosa, pero que se foron despoboando debido á emigración. Aquí en concreto, en Randín, a emigración foi, sobre todo, hacia Barcelona, nestes últimos anos, na década dos 70 e 80 principalmente. A Igrexa de San Xoán de Randín, de estilo popular e barroco, data do século XVIII. A pesar de predominar este estilo, a igrexa conta con 4 contrafortes romanos utilizados para soportar os grandes arcos que ocupa a bóveda central. Como o seu nome indica, o patrón deste templo é San Xoán Bautista. Estamos dentro da igrexa de San Xoán de Randín e, como dice o seu nome, o patrono é San Xoán Bautista. Esta imaxe que vemos aquí de madeira, que está dentro do retablo que está dedicado a él mesmo, que en 4 relieves nos mostra a vida de San Xoán. 4 relieves que están feitos en madeira nunha soa peza no conxunto deste retablo barroco. Como hai tempos no século XVIII que cando é construída esta igrexa non hai outros recursos para enseñar a xente máis que a palabra e a imaxe, pois o que facían os tallistas era expresar nunhas escenas momentos moi importantes da vida de San Xoán, neste caso, que expresaban a fe.
Ao longo destes séculos, esta igrexa tan só sufriu unha modificación, concretamente no espazo que na actualidade ocupa a sacristía, que no seu día foi unha capela lateral. Estamos ante o batisterio daqui, da igrexa de San Xoán de Randín. É algo moi frecuente nestas igrexas. Consérvanse prácticamente todas as pilas bautismais que estaban na porta de entrada da igrexa, porque o sacramento do bautismo é a porta de entrada na comunidade parroquial, na igrexa, a porta de entrada na igrexa. Don Miguel descubriu a súa vocación cando entrou a estudar no Seminario Menor de Ourense en 1989. Non foi algo premeditado. Somos 3 irmáns, pero outro irmán somos casi coetáneos no tempo, levolle 1 ano e medio. Daquelas, pois, a miña nai estaba preocupada por él, que era un pouquinho travieso e tal, entonces quería que estudáramos xuntos. E dixo, bueno, pois é bon que José vaya para o seminario, e así, pois vas tú primeiro e despois estantes xuntos. Os anos no seminario foron, como el mesmo indica, os mellores da súa vida. Quédame moitos bons recordos, o compañerismo, todo, tamén a labor dos formadores, o que se preocupaban por nós, o que nos axudaban. Despois tamén ir crecendo e descubrindo a vocación e encontrándote pois tamén co Señor neses momentos de oración persoal. Creo que foron os momentos que máis me marcaron, os momentos de oración na capela, tamén os momentos de oración comunitaria, as celebracións, o compartir as celebracións con outros compañeiros, as ordenacións de diáconos, de sacerdotes. A pesar de que pasaron xa nada máis e nada menos que 9 anos, este párroco recorda perfectamente o día que chegou a Randín. Teño un par de anécdotas dos primeiros días. Unha delas é que traía a bicicleta e estaba sin aire. Dixen, madre mía, e ahora como fago, non teño bombín. E recordo que Antonio, que era o taberneiro ali en Calvos, en frente, pois pedinlle con un pouco de medo e dificultade o bombín, porque non tiña confianza, e el deixoume contar, e era un bombín estartalado que tería 20 anos, pero seguía dando aire. E despois outra anécdota que cando chegamos éramos 2 diáconos e tiñamos nos primeiros días solamente un coche, e eu tiña que vir aquí a Randín e non tiña coche. Entonces, pois nada, collín e viñen camiñando desde Calvos hasta Randín, que son 5 kilómetros e algo. E recordo que atravesei toda esa veiga larga, que é unha reza inmensa, a pé, e cruceime con moitas persoas que iban en coche, pero bueno, cheguei aquí como un desconocido a Randín e foi curioso, dicir, bueno, como cando chegas a un lugar, tes como comenzar de cero, no conocemento das persoas, na cercanía. É precisamente o cariño dos veciños o que fai ver a quen non coñece a este párroco a gran persoa que é. Dende un primeiro momento, volcouse cos habitantes deste lugar, cos máis novos na catequese e cos non tan noviños organizándolles diferentes actividades para que poidan estar entretidos e sentirse ademais realizados. Pintura, artesanía ou incluso clases de gimnasia son só algunhas delas. Precisamente estas clases son a nosa seguinte parada. Neste edificios máis maiores gozan realizando entre semana gimnasia. 2 profesoras encárganse de que todo marche á perfección. Elas califican esta experiencia como extraordinaria e única. La experiencia es increíble, pues por lo que te comentaba, que la gente es muy agradecida, nota cambios, ve que mejora, se divierte, salen de la rutina y se van muy contentos para casa, y como ellos se van contentos, pues yo me voy más todavía. Non existen retos imposibles. Esta é a mentalidade dos alumnos desta clase. ¿Cómo hacemos la gimnasia? Pues hacemos lo que hacen ellas, lo que nos enseñan, y nos enseñan bastante. Muy bien. Se portan muy bien con nosotros y nosotros con ellas. No, difícil no es nada, porque solo hacemos hasta donde se puede, que es lo que nos dicen ellas, que cada uno hace hasta donde puede. Lo que más puede, hace más. Esta idea do párroco é ademais de formativa moi divertida, tanto para alumnos como para profesores. Trabajar con gente mayor, aparte de divertido y muy enriquecedor, porque te enseñan mucho, pues es, digamos, ¿cómo podría decirlo? Es fructífero, es gratificante, es beneficioso.
Cando non adica o seu tempo á oración, a traballar ou aos veciños, este xoven párroco amante de Bruce Sprinting e deportista nato aproveita para xogar o fútbol e facer ciclismo, dous deportes que lle encantan. Ademais, goza con Momi, unha gran e simpática cadela que vive con el desde fai anos e que é ademais a súa mellor compañeira. Pois nos momentos libres, unha das cousas que me gusta facer é facer ciclismo, facer deporte, tamén xogar a fútbol sala cos compañeiros, que xogamos xuntos todo o ano durante varios días á semana, pois estar con eles e xogar e ir comer os bocadillos xuntos, escoitar música, gustame moito a música de todos os géneros, e ler. A seguinte das nosas paradas lévanos ata a capela do San Antonio, situada nun paraxe bucólico, fermoso e rodeada de carballos e pinos. Esta capela é un dos lugares de culto dos veciños desta zona. Moi boas tardes, estamos agora aquí na capela do San Antonio, aquí en Randín. É unha capela moi querida por o pobo e que foi restaurada fai 4 anos de maneira íntegra gracias á colaboración de todos os veciños do pobo, especialmente do señor José, do constructor tamén, que Andrade, que colaborou moitísimo para recuperala, deu unha aportación moi importante. E é moi querida por todos os veciños porque, como está un pouco fora do pobo, veñen a ela como en pequena peregrinación casi todos os días moitas persoas. Nesta capela, como é habitual, existen tamén moitas lendas. Conta a historia que eran moitas as noivas que se achegaban a este lugar para rezar. Tamén era frecuente que as casamenteira que viñeran pois para buscar noivo, para pedir por o noivo, ou incluso tamén para pedir quedar embarazadas. É precisamente neste lugar onde encontramos a un grupo de amigos que se coñecen dende sempre. Nuestros padres, todos se han criado aquí todos juntos y ellos eran amigos desde pequeños, ¿no? Y al tenernos a nosotros, pues ya, claro, por eso somos todos amigos. Precisamente eles colaboran sempre que están en Randín, na parroquia. Ademais, forman parte da asociación, unha iniciativa promovida por Don Miguel, na que se realizan cursos e convivencias cada ano. Bueno, nosotros somos de Barcelona y venimos aquí en el verano y bueno, somos todos amigos desde pequeños y nos hemos apuntado a la asociación y la verdad es que de momento muy bien, siempre repetimos, así está la prueba. A capela da Virxe da Fecha é a nosa seguinte parada, situada no pobo de Santiago de Requías, nun lugar ensebre, tranquilo e cheo de paz. A Virxe da Fecha e San Roque son os patróns desta pequena e fermosa capela que serve de templo de culto a todos os veciños da zona. Estamos na capela da Virxen da Fecha, no pobo de Requías, na parroquia de Santiago de Requías. É un dos dous pobos da parroquia, Requías e Guntomil. O nome da parroquia é Santiago de Requías. É moi frecuente nestes pobos, a parte das igrexas parroquiais, a presenza de moitas capelas en cada un dos pobos. Prácticamente todos os pobos teñen algunha capela coa súa devoción particular. Aquí neste caso, a Virxen da Fecha e o San Roque, que honran moito no mes de agosto, donde acudimos pois cada 15 días, pasando ao longo do mes por cada unha das capelas que hai dispersas por toda a zona, debido sobre todo porque hai moita xente maior. Esa xente maior en moitos casos non se pode chegar ás igrexas, xa que quedan bastante lonxanas da igrexa parroquial. O día que vamos ao mes a esas capeliñas, pois é a súa Eucaristía dominical prácticamente para todo o mes. Nunha paisaxe onde abunda a natureza, os viñedos e onde os visitantes poden atopar a paz, encontramos a igrexa de Santiago de Requías. Esta é a nosa última parada. Neste templo a fachada concentra a decoración, enmarcada nos extremos con pilastras rematadas por saíntes cornisas que serven de base aos pináculos. No interior do templo, o retablo maior aparece presidido por Santiago. Destaca tamén o altar do Santo Cristo con escenas da Paixón.
Estamos agora na igrexa parroquial de Santiago de Requías, que é unha das igrexas arquitectónicamente máis singulares neste entorno, por ter toda a bóveda de cañón e ser de pedra, esta bóveda, o cual fai que esta igrexa teña unha acústica sorprendente. Pois encantados de que nos acompañaran esta tarde visitando este val dos Salas nalgunhas das súas parroquias. Un val que dende sempre, dende moi antigo, foi hospitalario e acolledor. Non en van, pois nesta zona asentáronse poboacións dende moi antigo, dende fai milenios de anos. Así o deixan constancia as mámoas que rodean este encoro dos Salas, donde siguen vivindo xentes sinxelas, acolledoras, a pesar das dificultades do clima no inverno, son xentes hospitalarias, na súa vellez, xentes con moita experiencia, que che abren o corazón e que che abren as súas casas con agarimo, e que comparten contigo pois, o que son e tamén as súas experiencias. Moitas gracias por acompañarnos nesta tarde, esperamos que disfruten deste val se algún día veñen por aquí. Un saúdo. A tan só 20 minutos da cidade de Pontevedra podemos encontrarnos co Grove. Este municipio está formado por unha pequena península que separa xeográficamente as rías de Arousa e a de Pontevedra. A beleza da súa costa e a da illa da Toxa convertérono nun dos centros turísticos máis importantes de Galicia. O Grove está encadrado na comarca do Salnés e o seu pequeno termo está dividido en dúas parroquias, San Vicente e San Martiño, e unha illa poboada, a Toxa. O termo municipal conta cuns 12.000 habitantes, sendo o Grove unha das zonas demográficamente máis dinámicas de Galicia. Ao longo deste concello pódense atopar numerosas e preciosas praias e calas de fina e dourada area, dotadas de servizos e paseos marítimos que fan gozar a todos os visitantes. O Carreiro, a Lanzada, Raeiros ou Area da Cruz son só algunhas delas. San Vicente do Mar é un dos pobos máis coñecidos deste concello, unha vila de tradición mariñeira e ademais todo un referente turístico. San Vicente é unha pequena zona costeira que cada verano acolle a centos de visitantes de toda España, un lugar tranquilo que chama a atención. Este municipio sufriu nos últimos 10 anos unha gran transformación. Un novo club náutico, un largo paseo de madeira que percorre todo o pobo e un moderno porto son as principais obras que converteron este lugar nun dos máis visitados da provincia de Pontevedra. A primeira das paradas de hoxe levanos ata a capela de San Roque no Grove. Alí don Antonio Varela, a quen coñeceremos máis adiante, celebra a misa cada día, aínda que de momento a quen queremos que coñezan é a Xoan Ventura, párroco coadxuntor de don Antonio e ademais a súa man dereita. Hola, bienvenidos, encantados de estar aquí en este programa de Parroquias de Galicia. Chámome Ventura, son o vicario parroquial do Grove, estou colaborando aquí nesta parroquia con don Antonio Varela, que despois coñecerémolo, e nada, pois levo aquí 3 anos no Grove axudándolle e imos a ensinarvos esta iglesia de San Roque. É precisamente neste templo de estilo barroco onde se venera ao longo de todo o ano a Virxe do Carmen. Esta Virxe é a patroa de todos os homes e mulleres que adican a súa vida ao mar. Por iso mesmo neste pobo mariñeiro téñese unha gran devoción por esta Virxen. Este templo conta cunha asociación da Virxe do Carmen e San Miguel
que cada 16 de xullo encárgase de organizar todo para que María Estrela dos Mares poida saír en procesión por todo o Grove. A tarde do día 16, o pobo enteiro acode con devoción á procesión terrestre e os máis afortunados a procesión marítima que percorre gran parte da ría de Arousa para depositar unha ofrenda floral en recordo de todos aqueles que buscando sustento deixaron a vida nas súas augas. Bueno, pues después de ver esta capilla de San Roque, vamos ahora hasta la casa rectoral, que nos está esperando don Antonio, el párroco. Don Antonio Varela leva 20 anos como párroco do Grove. El mesmo recorda que descubriu a súa vocación cando era moi novo. De feito, sempre foi un neno de igresa, aínda que sen dúbida a catequese xogou un papel definitivo na toma desta decisión. Grazas á axuda dunha coñecida, don Antonio puido ver cumprido o seu soño. Mi papá era un zapatero destos que hai así, destos que hai en las aldeas, por lo tanto, desde el punto de vista económico, muy poca cosa, y por lo tanto yo veía eso muy lejos, por supuesto, claro. Pero aquí que yo de pequeño escribía muy bien, hacía una letra muy hermosa, y entonces una señora un día me coge y me para viniendo a la escuela y me dice, oye, tú querías ser sacerdotita. Parece que yo debió escuchar algo, ¿no? Y la señora me dijo, pues ahora yo me marcho, pero pasaré por aquí dentro de 15 días y tal, y yo veré si te puedo ayudar. Marchó y regresó después diciéndome que una persona, sin decirme que era ella, que una persona me pagaba los estudios si yo quería ser sacerdote. Cando don Antonio comunicou esta decisión na súa casa non houbo sorpresas. Os seus pais xa sabían e intuían cal era o camiño que este párroco ameno e cercano quería seguir. Unha vez máis puido comprobarse con esta historia a importancia da familia cristiá. Tenía un padre que era pues muy buen creyente y entonces eso tamén marca, La familia tamén marca. Botando a vista atrás, don Antonio recorda os anos nos que estudou no seminario de Santiago de Compostela con gran cariño. Yo me encontré muy bien con todos los compañeros, soy una persona bastante sociable. Mira, los estudios los llevé bien, La disciplina era muy seria, era muy rigurosa. Pero recuerdo aquello con mucho cariño. Recuerdo cuando yo voy al seminario menor, donde ya estuve yo a las anchas y muy bien y muy feliz, ya no encontraba obstáculo de ningún tipo, era en el mayor, en el seminario mayor, ya éramos jóvenes. Don Antonio considera a don Xoán como un fillo. Xa fai 3 anos que este xoven, ameno traballador e disposto párroco, chegou ata o Grove. Xuntos desempeñan as tarefas eclesiásticas e as labores parroquiais, pero se de algo se sinte orgulloso este sacerdote, e non é para menos, é do trato que ten con todos os fegreses. A casa reitoral está aberta sempre para todos eles. Nunca he querido que la reitora fuese un gueto, nunca. Y por lo tanto aquí si tenemos cursillos, si tenemos, qué sé yo, por ejemplo, clausura de alguna cosa, siempre pasamos a mi casa, la gente viene a mi casa. Todos tomamos unos vinos, hacemos nuestras fiestas, siempre como cumbre de alguna actividad pastoral. Que marcha un cura, por ejemplo, que viene otro, aquí estamos. Es una casa que la gente la visita mucho, mucho, y eso es quizá una de las cosas que a mí me da más satisfacción. Cunha extensión de apenas 2 kilómetros, a Tosa constitúe unha das illas máis fermosas do litoral e un dos principais enclaves turísticos deste concello. Unida ao Grove por unha preciosa ponte de principios de século, conta cunha importante infraestrutura hostaleira, ademais do seu famoso balneario. A capela da Virxe do Carmen, situada na illa da Tosa, é a nosa seguinte parada.
Da man de don Antonio coñecemos este pequeno templo feito exclusivamente con cunchas de vieiras, un monumento construído con pequenos tesouros do mar que declara o nexo entre a natureza, a arquitectura e a arte da zona. Neste templo venérase dunha forma especial a San Caralampio, sacerdote e mártir dos primeiros séculos do cristianismo. A súa festa celébrase o último domingo de setembro. A este mártir lle atribuían as curacións das enfermidades da pel. Esta capela representa a riqueza natural de Galicia e ademais é un dos lugares máis visitados polos viaxeiros. A nosa seguinte parada lévanos ata a parroquia de San Martín, situada no centro do Grove. Esta igrexa foi construída aproveitando os muros dunha edificación anterior e algúns outros materiais. De planta rectangular, con dúas capelas laterais, a da dereita dedicada a San Xosé e a da esquerda ao Cristo. Este templo é de proporción románica. Unha nota de interese artístico desta construcción de San Martín é o arco apuntado con decoración de comezos do século XVI, en cusa metade superior se sitúan, no sentido do arco, as figuras dos 12 apóstolos. Como en todas as parroquias, Cáritas xoga neste caso tamén un papel fundamental. É unha institución que leva xa moitos anos funcionando no Grove. Antes de ser Cáritas, pois se chamaba o patronato, dentro da institución da iglesia parroquial, era un patronato de caridade. Nós levamos uns 50 anos aproximadamente. Nos reunimos todos os martes. E temos entrevistas con xente que nos fala dos seus problemas. Entonces, normalmente son problemas económicos. Aquí pagouselle viaxes de retorno a América para reunificación familiar. Toda cosa que atendemos é necesidades a veces que hai de non poder pagar un mes de luz, o peligro de quedar sin enerxía eléctrica na casa, alquileres, medicinas a veces, pois un normal de tanto alimentos como de roupa. Don Xoán Ventura chegou ao Grove fai 3 anos, procedente de Vilanova de Arousa. Dende un primeiro momento desempeñou as labores de coadxuntor de don Antonio, pero dende fai 3 meses este xoven párroco ten a súa propia parroquia, San Vicente do Mar. Ademais leva 2 capelas, a de San Vicente do Mar, que tan só abre nos meses de xullo e agosto, e a de Balea, que foi no seu día unha bella escola. Pues muy bienvenidos a la parroquia de San Vicente. Aquí es donde yo estoy ejerciendo mi ministerio pastoral como administrador parroquial desde hace 2 meses. Y pues vamos a ver ahora, os voy a enseñar una capilla donde celebramos misa todos los domingos y donde en verano no nos llega, la llenamos hasta arriba siempre, que es aquí, la vamos a ver ahora y se llama la capilla de Balea. Pero onde verdadeiramente se concentra todo o peso gordo desta parroquia é na igrexa de San Vicente. De estilo popular barroco, está situada nas proximidades da praia do Carreiro. A igrexa de San Vicente levantouse en 1770, sustituindo a unha anterior, aínda que mantendo os elementos da primeira construción. Este templo conta cunha planta rectangular con bóveda de canon. Ademais, a fachada conta cun campanario central.
fear. Feel it rise up in perfect darkness. Don Xoán decidiu facerse cura, aínda que sone un pouco raro, por 500 pesetas. Se queren saber máis desta historia, escoiten atentamente. Pues yo siempre digo que fue, los niños ahora ya no se acuerdan, pero fue por 500 pesetas. Porque empecé, tenía un amigo que me dice, vente de monaguillo a una procesión que nos dan 500 pesetas. Y yo dije, bueno, 500 pesetas con 10 años era mucho dinero, ¿no? Y entonces pues allá fui, empecé por 500 pesetas, es triste decirlo, pero es así. Y bueno, pues después empecé de monaguillo, más que yo me gustaba, ¿no? Y empecé poco a poco en mi parroquia en Vilanova de Arousa, y allí tenemos un párroco que este año ha hecho las bodas de oro sacerdotales, don Tucho, don Antonio Sineiro, al que yo quiero como un padre. Y yo desde pequeñito, al calor de la liturgia y al lado del altar, junto a él y junto a otros compañeros, pues empecé a notar, ¿no?, que yo quería ser como aquel hombre. El Señor nos llama de muchas formas y yo pues quería ser como mi cura párroco. No Seminario Menor e Maior de Santiago de Compostela recibiu a súa formación. Estes son, sen dúbida, uns anos que el mesmo recorda con especial cariño. Haber conocido a muchos compañeros, haber hecho amistades, pero de corazón, de verdad. Llevo toda la formación, por supuesto, haber intimado y conocido mucho más al Señor y pues haber conocido a muchos amigos, haber hecho amistades. Todos estes anos deron para moitas anécdotas. Para que veas el carácter un poco de la gente marinera y del Grove, ¿no? Eres una señora muy simpática, con mucho sentido común. Y entonces un día don Antonio, yo todavía era diácono, y don Antonio al salir de misa pues dijo, ¿no?, porque a veces llegamos rápido al ir de una misa a otra, y dice, bueno, si alguna persona desea confesarse, pues voy a estar en el confesionario, ¿no? Entonces don Antonio bajó del altar, se fue al confesionario y yo me fui para la sacristía con la sacristana. Y pasan 10 minutos y don Antonio llega a la sacristía y le dice esta señora, don Antonio, hoxe non tuvo clientes. Y le dice él, bueno, Vitoria, ¿qué le vamos a hacer? No hubo clientes y tal. No, é que eso dos pecados é como dos cartos de Hacienda. Y nos quedamos extrañados y dice, ¿cómo que dos cartos de Hacienda? Os pecados igual que os cartos de Hacienda, Vitoria? Sí, a velos hainos, pero non se declaran. Son os fegreses desta parroquia en moitas ocasións os protagonistas. A catequese, o coro e os cursos de preparación, a confirmación ou ao matrimonio son só algunhas das actividades nas que colaboran. E tanta devoción que teñen por este párroco que incluso lle pediron ao arcebispo de Santiago de Compostela, don Xulián Barrio, que don Xoán, coñecido por moitos como Ventura, pasase a ser o párroco de San Vicente. Precisamente Rosa, Ana e Estrela son as encargadas da catequese nesta parroquia. Lévanse anos colaborando e están ademais encantadas. Empieza cuando tu niño va a hacer la comunión, el párroco pide voluntarios y no los fuerza, simplemente invita y tú ya. En mi caso empecé con la mayor hace 8 años y después, como tengo 2, la segunda y sigo. Porque empezamos con la comunión, pero luego se sigue también hasta la confirmación. O sea, los niños empiezan 2 años de preparación a la comunión y luego ya siguen hasta que hacen la confirmación. Y siempre más o menos la misma gente los preparamos. Todos los años pedimos voluntarios. Pero se hai unha historia que deben de coñecer, esa é a de Xoán e Carmen. A súa é, como dirían moitos, unha verdadeira historia de amor. Se coñeceron fai case 50 anos e a día de hoxe se seguen igual de enamorados. Cada vez nos queremos más, de verdad. Yo no sé cómo se puede decir, se terminó el amor. ¿No se nota el paso de los años? No. No, para nosotros no. No. Estamos completamente enamorados. Eles están, como todos os fegreses, encantados co novo párroco. Es una joya. En otro lado ya nos conocen, ¿no? Pero es una suerte que nos tocó, que él le tocó a la parroquia de San Vicente. Sí. Es una suerte grande, de tener un cura propio aquí. Y como Ventura. Ya es de y como Ventura, la verdad que sí. Y después las cualidades que tiene, que son muy buenas, empezando de que porque la gente del pueblo quiere que sea guapo, que cante bien, y que bueno, pues tiene todas las cualidades. Don Xoán Ventura, ao igual que os veciños, está tamén feliz con esta nova etapa que afronta por ser a primeira con gran ilusión. Pero al ser la primera parroquia, pues como que está uno más ilusionado y más lleno de intentar hacer cosas, ¿no?
Siempre, para mí, lo más importante para un sacerdote es pues llevar a la gente al Señor, ¿no? Intentar pues que en nuestras celebraciones y en todo lo que hagamos aquí en la parroquia, que siempre descubran todos a Jesús en su vida, ¿no? Y me siento muy querido por la gente en este mes y medio, 2 que estoy aquí, y bueno, espero corresponder pues como tiene que corresponder un sacerdote. Bueno, pues hasta aquí ha llegado la visita de hoy. Muchísimas gracias por acompañarnos en este día. Espero que todo haya sido de vuestro agrado. Gracias por haber venido a conocer esta realidad pastoral que estamos viviendo y trabajando día a día aquí en el Grove, ya sea en la parroquia de San Martín, como estuvimos esta mañana, como esta tarde aquí en San Vicente de os Groves. Muchísimas gracias a todos y aquí tenéis vuestra casa, la casa del Señor abierta para todos. Muchas gracias.